Bueno, primeiro, benvidas e benvidos a este acto que organiza o Ateneo. Esas grazas son especiais porque con este tempo hai que botarle un pouco de valor, ¿no? Para vir. Quería agradecer a hospitalidade da Asociación de Veciños da Miñoca, en particular de Marisé, que fixo todo o necesario para que hoxe poidamos estar aquí. Bueno, este é un ciclo que organiza o Ateneo Atlántico, que repartimos varios dípticos por aí, co programa completo. Hubo un fallo técnico que non me sabe a imaxen de todo o ciclo, en que intentamos espallar este coñecemento das vítimas do golpe de Estado, da guerra civil e da dictadura en diferentes ámbitos sociais, ¿no? E por eso, como vedes en estedes o díptico, podedes ver que hai varios actos que se organizan en institutos, por exemplo, outros en diferentes auditorios, este aquí na Asociación de Veciños, tratando un pouco de difundir isto, ¿no? Para o Ateneo Atlántico é moi importante que se coñeza o que ocurriu co golpe de Estado, a guerra civil e a dictadura, porque hai moita desinformación. Creemos que ese coñecemento é o mellor antídoto contra o resurdir que estamos a vivir neste tempo do fascismo e do pensamento dictatorial, digamos, a nivel mundial, ¿no? E ao mesmo tempo queremos tamén que este coñecemento sirva para fortalecer, digamos, a idea, non se escoita. Non? Para fortalecer a idea, perdón, de que a democracia é algo que hai que defender, é algo que temos que cuidar e temos que tratar de desenvolver. Porque a democracia protexe as persoas e dá dereitos. Todo o contrario do que fan as dictaduras e o fascismo, que quitan dereitos e desprotexen as persoas. En segundo lugar, creemos que o coñecemento dese pasado tan tráxico que tuvemos é importante tamén para reparar e dignificar as víctimas. Desde o momento en que se produce o golpe de Estado, hai unha persecución sistemática e premeditada de todos os elementos republicanos. Tanto foran dirixentes ou persoas destacadas en diferentes institucións como alcaldes, concelleiros, diputados en cortes, dirixentes sindicais, como xente no común, como xente que desenvolvía a súa actividade en diferentes ámbitos, desde labreros e labregas, albaneis, carpinteiros, obreiros industriais, mestres e mestras, médicos, etcétera, etcétera. E o único que facían era desenvolver o seu traballo de acordo coa legislación que existía, que, obviamente, era a Constitución Republicana. E non cometían ningún outro delito agás este, ¿no? Sin embargo, hubo un ensañamento realmente grande sobre todos eles, ¿no? Se pretendía, en definitiva, destruir os alicerces da República e tratar de instaurar un orden novo, masacrando todo o que existía do período anterior. Hubo, despois desa persecución, desde o primeiro momento, desde o día 20 de xullo que empezou aquí o golpe de Estado, se levantaron, digamos, os militares e as forzas, digamos, da Falanxe, etc. Hubo milleiros de fusilados que foron fusilados despois de suizos aos que foron sometidos, que eran suizos absolutamente sin garantías, suizos por tribunais militares. Normalmente eran
condenados por rebelión. Eran condenados por rebelión por los rebeldes, curiosamente, ¿no? É realmente alucinante pensar que as cousas foron así, pero foron así, ¿no? Moitos outros foron paseados ou sacados, eran sen xuicio previo, sen nada, eran detidos por fascistas e Guarda Civil, fundamentalmente, en lugares de retención nos que estaban, ou nas súas propias casas, eran fusilados e aparecían a mañá seguinte en cunetas, en gavias, por aí tirados nas aforas das cidades. Outros foron paseadas, as mulleres, sobre todo, lle rapaban o pelo, lle daban aceite de glicino para que se fixeran as súas necesidades mentras iban atadas, paseadas para maior escarnio público. Outras persoas foron levadas a campos de concentración en condicións absolutamente inhumanas, con unha alimentación escasísima, en condicións higiénicas paupérrimas, sufrindo maltrato, e en moitos casos tamén os levaban para fusilar. Moitos outros foron afastados dos seus traballos que exercían dentro da legalidade vigente, que era a legalidade que existía en ese momento, e foron afastados deles, e se lle impediu o retorno aos seus traballos ou eran enviados, desterrados a outros lugares para que exerceran esa función, pero fora do seu contexto habitual de Gabón, ¿no? Implantaron un régimen de terror que permitiu durante toda a dictadura. Se perseguía a todo aquel que intentara loitar por o retorno da democracia e da liberdade dunha maneira terrible. Por isto, nós creemos que é imprescindible coñecer a infamia e reparar a memoria das vítimas, honradas como se merecen, porque non foron delincuentes, eran máis ben heróis que morreron por simplemente exercer o seu traballo no período constitucional da República, e foron simplemente por eso masacrados. Hoxe, neste acto, contamos coa presenza de 4 persoas que teñen vínculos directos, digamos, con estas vítimas. Van intervir por esta orde Manuel Bragado, Pepe Álvarez Cáccamo, Jacinto Mosquera e Javier Moreda. Eu irei facendo unha moi breve presentación de cada un deles antes de que falen, para non facer ahora todo agora seguido, non? Aquí aparece a lista, digamos, das vítimas das que van falar. En algúns casos, no caso de Manuel Bragado, por amizade con Demetrio Bilbatuga, o fillo, que coñecenches en México. Os demais son familiares directos de vítimas do golpe de Estado en concreto, porque isto se circunscribe ao período inicial, digamos, do golpe de Estado, non a posterior represión que hubo durante a dictadura, que por eso temos outra sección. Igual que na televisión se avista de que estas imágenes poden, digamos, ferir a súa sensibilidade, estes relatos poden ferir a sensibilidade tamén, porque é brutal, brutal na realidade e ainda máis. En primeiro lugar, vai falar Manuel Bragado. Manuel Bragado é coñecido do mundo, mestre orientador, licenciado en Ciencias de Educación, moi vencellado a momentos de renovación pedagóxica, en concreto a Nova Escola Galega. Foi director de Edicións Xerais desde o ano 1994-2018, casi 25 anos. Colaborador regular de Faro de Vigo desde o ano 1999. Escribe unha sección que se chama
Campo de Granada, na que hoxe, por certo, publicaba unha referencia a estes actos que está organizando o Ateneo, e tamén Campo do Fragoso, que os que somos celtistas pues, nos gusta moito porque fai unhas análises dos partidos que xoga o Celta aquí en Madrid, son moi bons. Tamén pertence ao Instituto de Estudios Vigueses, ten 3 libros sobre a historia de Vigo, e o último, pero non por el o menos importante, é que é socio de honra do Ateneo Atlántico desde setembro deste ano pasado, 2025. Entón, queda con vos, Manuel Braga. Moitas grazas. Tedes que desculpar a miña fobia crónica e agado que nos poda facer entender. Dispoñemos de 15 minutos e pretendo utilizar 3 ou 4 minutos para contextualizar os relatos de dúas familias mártires que son a familia de Bilbatúa Zubendia e a familia Fray Castellanos, familias mártires, non foron as únicas, pero a mí me corresponde pois, dar conta da súa memoria. A represión, como xa se comentou, en Vigo, dende o 20 de xullo foi absolutamente sistemática, exemplar e amedrentadora, e utilizou diversos procedementos que se citaron, pero que no caso das familias Bilbatúa e Frai foron modelo, porque se utilizou a estrategia das causas sumariais, en concreto tanto da 140.936 como a 142, utilizáronse os paseos ou xacas de algún dos seus membros, utilizouse a represión económica, salvaxe, brutal, sobre os familiares das víctimas. As víctimas estiveron con anterioridade fusidas, como moitas, casi 200 na área de Vigo, a máis de padecer outras incurias que iremos relatando. Digamos que son como dous modelos da represión fascista que pretendía ser sistemática, exemplar, amedrentadora para que non se volvera ninguna falla. Tamén é certo que esa posición amedrentadora sobre a poboación realizábase con outros procedementos, como enviar a 7.000 rapaces de Vigo e Bisbarra a combater na fronte de guerra fascista, dos que houbo esas 6.000 persoas, o 10% delas non volveron, que morreron, ou a represión nos campos de reclusión de San Simón en Camposancos, que todos están en contra. Pero vamos ao primeiro relato da familia Bilbatúa Zubendia. Era unha historia de represión brutal, tráxica, unha familia golpeada con unha hazaña tremenda, onde se combinaron os procedementos anteriores. En primeiro lugar, fusilaron a 2 dos seus 5 membros pola causa sumarial 140.936, en concreto o maior deles, Antonino, e a Demetrio, que era o que sería. Antonino era un telegrafista do Estado, era profesor na Escola de Peritos, era profesor tamén no Colexio dos Salesianos, era presidente da Casa do Pobo e deputado socialista. E Demetrio era comerciante, ele tiña un estudio de fotografía, fotomecánicos na Rúa do Príncipe, e era o presidente do PSOE de Vigo. Eran, digamos, 2 dirixentes socialistas. Foron
fusilados por esta causa que coincidiu tamén no fusilamento o 27 de agosto de 1936 cos encausados na causa 142 1936 que foron pois, os dirixentes socialistas da Frente Popular encabezado polo propio alcalde da cidade. Foron pasados polas armas pois as 5:30 da mañá en Pereiró e pois a maior parte deles polas causas de rebelión militar, como antes se comentou. Estos consellos sumarísimos, estes dous, polo que foron víctimas os Bilbatúa, tamén foi asesinado o alcalde constitucional de Lavadores e utilizáronse pois, clarísimamente como un castigo exemplar aos propios dirixentes da Frente Popular na cidade. O terceiro irmán, que era Luís, que era o máis novo, foi sometido a unha lancinante represión extrajudicial, absolutamente extrajudicial. Luís era el responsable da oficina de telégrafos en aquel momento, o 20 de xullo, e foi paseado o 15 de setembro de 1936 xunto a outros 6 presos que foron sacados o día anterior do cárcere a outros do frontón de María Verdiales e que foron atopados cerca do cemiterio de Mos. Isto foi a primeira saca, a saca de Puxeiros, perdón, de Mos non, de Puxeiros, foi a primeira saca de que na cidade, en Vigo e Bisbarra, tuvo 500 víctimas, como estima o profesor Xoan Gallego Abad, Xoan Abad Gallego, que é o presidente do Instituto dos Estudos Vigueses e probablemente un dos mellores coñecedores do fenómeno da represión. Luís, el fusilamento do pequeno dos Bilbatúa, de Luís, digamos, moi interesante por a brutalidade que supuso para a poboación, porque as víctimas daquela saca eran persoas moi coñecidas na cidade, pois eran o xinecólogo Eugenio Argones, que era o impulsor do Ateneo Vigués en aquel momento, do médico Adolfo Morgade, de Segundo Echegaray, que era fillo do primeiro presidente da empresa de tranvías, que era masón, o do empresario Inocencio Taboada, que era un exportador de peixe. Eran, digamos, persoas pois tamén coñecidas. E isto obrigou a unha pantomima das autoridades militares que falsificaron un documento dicindo que atribuían as defuncións o resultado dun tiroteo sufrido polos vehículos policiais cando estes pasaban pola zona de Cabral por parte duns descoñecidos, momento que aproveitaron os presos para tentar fuxir e, como lamentablemente non o fixeron, a forza viuse na briga de terse a disparar contra eles. Isto, digamos, como unha mentira institucional, pois justificaba o paseo destas víctimas. Tamén houve outras sacas que todos coñecedes, como a Volta dos Nove ou como a que se produciu no Alto do Cuncheiro o día 11 de novembro de 1936, onde será, pois, tamén terá unha víctima o que é a familia Fraiz, a que logo falaremos. Luís Bilbatúa fora detido na propia oficina de correos da praza de Compostela e os tres irmáns coincidiron uns días no cárcere e unha das súas irmás, que era Margarita, leváballes a cazola pois todos os días. Viviron unhas semanas, apenas unhas semanas xuntos, cando
o 21, porque as Demetrio e Antonino fuxiron con anterioridade ao Concello de Lavadores, pero axiña foron descubertos en casa dun cuñado de Demetrio en Teix, e foi a forma tamén de detención que tuveron, non? Os tres irmáns estaban detidos no cárcere do Príncipe cando Margarita levaballes a cazola, e Margarita seguía o facendo cando fusilaron a Antonino e a Demetrio. Un día, parece ser que o 15 de setembro, un dos gardas do cárcere dixolle que se aforrase de sentar que o seu irmán xa o mataran e aparecera morto nunha gavia de Cabrán. Este foi o inicio do heroísmo de Margarita Bilbatúa, que foi detida, que logo, afortunadamente, no mes de outubro foi posta en liberdade, que fuxiría coa súa nai, Luisa Zubeldia, en novembro do 37 a frontera francesa, e ten un periplo absolutamente heroico. Margarita, viviu en París, traballou no obradoiro do Modisto Valenciaga, onde aprendeu alta costura, e co estoupido da guerra con Alemanha, pois decidiu embarcarse, coller rumbo a México, onde pois chegaría en xuño do ano 39. Dende o momento que estuvo en México non tuvo outra teima que reclamar aos fillos de Antonino e de Demetrio, que convencer as súas cuñadas, Sagrario e Sole, de que conseguiran embarcarse para México, porque consideraban que non era posible vivir como un fillo dun roxe. Por fortuna, no ano 46 conseguiron primeiro os fillos de Demetrio e logo as fillas de Antonino reagruparse coa súa tía e a súa avoa en México, onde vivirían ao longo de 70 anos. O devir da familia Frei Castellanos foi semellante en algúns aspectos. Víctor Frei era o mestre de todo, e a súa escola a coñecedes todos porque é o edificio onde está a Escola Infantil Municipal da rúa Tomás Alonso. Aquela a escola porque era o barrio de Colla, como todos sabedes. Foi Víctor Frei, con 50 anos, construíra unha familia grande con Placeres Castellanos. Placeres Castellanos foi a primeira muller militante do Partido Socialista aquí en Vigo. Víctor Frei foi executado o 14 de setembro de 1937 tras unha causa sumarial que iremos debullando rapidamente xa para rematar. Recordaredes tamén que cada 14 de setembro adoitaba aparecer en Faro de Vigo durante varios anos unha necrolóxica que poñía un dos 7 fillos de Frei. Era a necrolóxica que lembraba os seus mártires. Rezaba ao seu pai, a súa nai Placeres Castellanos Pan e os seus 3 irmáns, Víctor, Vicente e Moncho, que foron víctimas dunha ou doutra maneira daqueles anos de terror. Esta familia aportou 4 víctimas directas. E a figura de Víctor Frei pois debía de ser unha das figuras da historia viguesa, frente
xunto ou tamén sindicalista creador de FET-UGT, Apolinar Torres López. Merecería tamén outra recoñecemento, outro homenaxe, como tanto Víctor como Apolinar, como as luces do progreso e igualdade emitidas pola educación republicana. Esas son as auténticas luces de Vigo, esas son as da República, as da educación, as luces que debemos de seguir. Víctor Fraiz tiña unha familia que foi fotografada moi famosa, porque foi fotografada por Pacheco, con aquelas fotografías de altura, ¿no? Donde estaban as dúas fillas, Milagros e Consuelo, e despois estaban Salustiano, que era quen puxo a famosa necrolóxica, Víctor Jesús, Ramón, Vicente e Manuel, que eran 5 homes e 2 mulleres. A familia quedou rota dende o mesmo momento do día do alzamento, porque sorprendeu a placeres en Madrid en unha reunión do Socorro Vermelho Internacional, organización do que ela era secretaria do Comité de Vigo. Ela nunca xa volvería a cidade hasta moitos anos despois. Hai un periplo como fuxido, que non vamos a relatar agora porque sería moi demorado, de Víctor, dende o 20 de xullo ata que foi detido no 37, que exemplifica o que foron os entobados, as persoas que se agocharon no monte, máis de 200 acreditadas polos estudios de Joan Carlos Abad Gallego, non? Quizáis a razón fundamental pola que, despois dese periplo de fuxido de Víctor, se entregou no Consulado de México, donde foi detido a porta do consulado, foi porque coñecía as penalidades agravadas polos destinos tráxicos dos seus fillos. Isto foi moi decisivo para él, sobre todo o Víctor Jesús, que era o maior, que tiña 19 anos, que era funcionario do Ministerio de Traballo en Madrid, e que o mesmo día 20 de xullo regresaba para pasar uns días aquí en Vigo. Non, a súa nai permanecía en Madrid e el regresou. E cando regresou, pois foi inmediatamente detido, recluído no frontón de María Verdiales, que estaba habilitado como cárcere, e foi conducido á illa de San Simón, e sería unha das persoas que aparecería paseada noutra noite de terror o 10 de novembro do 36 no Alto da Colcheira, como Ángel comentábamos. Este foi un mártir xunto a outra figura que merece un gran reconhecemento, que é a de o xornalista Manuel Lustre Rivas, que foi detido na propia redacción del Faro de Vigo. Tras a detención de Víctor, dous dos seus fillos, xa acabo, Vicente, a que chaman a familia Perino, e Ramón Moncho, que tiña 15 anos fichado, foron detidos por un grupo de falanxistas para que se obrigados a que se enrolaran no exército fascista. E, correron unha pésima sorte, porque Perino morreu na batalla do Ebro no 38, Moncho, enfermo de febres palúdicas, morrería no Hospital Militar de Vigo no ano 44. A razón pola que foi fusilado Víctor, por ser acusado por unha parte de rebelión militar e de outra por ter corrompido os seus alumnado coa súa ideoloxía marxista
e os seus principios anticristianos. Pensade que Vítor Frei na República non era calquera, foi unha das persoas que interveu dende a varanda do Concello o 14 de abril para declarar a República en Vigo, que sabedes que foi a primeira localidade de España, incluso antes que Eivas, como se ten comentado. Estremecedora é, xa repato, a peripecia de Placeres. Placeres é outra das mulleres que merecen o maior recoñecemento cívico por parte da cidade. Ela era mestra, era enfermeira, no Madrid resistente estivo militando nas filas de Solidariedade Galega Antifascista, sobre todo cando o goberno se pasou a Valencia, e tras a caída da República exiliouse a Francia, formou parte da terceira brigada de resistencia contra os nazis como a guerrilleira 35.435 e tuvo unha peripecia que continuaría despois da finalización da guerra participando no Congreso Internacional de Mulleres de París no ano 45 e non sería hasta o ano 48, é dicir, cando reencontraríase co seu fillo máis novo, Manuel, co que embarcaría para Bos Aires, onde vivía Celso Fraiz, o seu cuñado. Vedes que tamén estas historias acabaron no exilio, pero Placeres regresou a Vigo en 1955, onde finaría en xuño de 1971. Como no caso anterior do Bilbatúa, pois todos os procedimentos do terror e da represión asalláronse con estas dúas familias. Moitas veces. Moitísimas grazas por este, recaledor testemunha, cousas do saco, non? De seguido vai falar Xosé María Álvarez Cáccamo. El foi moitos anos profesor de literatura en institutos, un escritor tremendamente prolífico, ten máis de 25 libros de poesía, narrativa, tamén fixo, ensayo, literatura infantil e juvenil, é un escritor moi recoñecido. Levou o Premio da Crítica de España, o Premio da Crítica Galega e tamén, no ano 2018, o Premio da Cultura Galega. El, parece que estou despedido desde un vicio, porque non acaba, dándolle. De mañán vai presentar o seu último libro, que se titula Árbore Arriba, Memoria das Orixes, que creo que ten que ver algo con isto tamén, que será presentado na Biblioteca do Emao ás 7:30. Moitas gracias, Pepe, por participar. Muchas gracias por terme convidado a este acto no que podo continuar colaborando na medida das miñas forzas na resistencia activa antifascista que hoxe debe seguir activa, naturalmente, e que asenta os seus alicerces, as súas raíces na luta antifascista do 36 e que, naturalmente, temos que relatar lembrando, evocando e recuperando os nomes dos asesinados e os nomes dos asesinos. Sin nomes de asesinos non hai historia, claro, a memoria queda mancada. E xa, afortunadamente, os historiadores están comezando a investigar e a poder dar nomes concretos e apelidos e accións concretas executadas polos fascistas. Esa memoria democrática ou memoria histórica apareceu a mí, diríamos, sendo moi neno, con 13 ou 14 anos, no relato que un curmán meu maior me transmitiu e que o meu pai era incapaz de transmitirnos, de manifestar, que era o relato do fusilamento do meu avó, Darío Álvarez Messi, do pai de meu pai. O meu pai era incapaz, digo, de contarnos nada por razóns variadas, entre outras,
pola textura que esa evocación lle producía, pero tamén posiblemente por protexer de alguna maneira os herdeiros na plena dictadura de Franco. Ben, esa noticia do ano 63-64 fixo nacer en min, ademais da tristura, fixo nacer en min unha conciencia respecto á vida familiar, que non era unha vida, en fin, sometida a amargura nin a tristura. Pola contra, os fillos de Darío Álvarez Limeses reaccionaron, diríamos, en plan positivo e conseguiron vivir, bueno, en unha posición de certo optimismo, pero sin esquecer nunca, naturalmente, aquela violencia. Digo, a tristura, pero tamén a ira política e a conciencia da necesidade de, inevitablemente, lutar sempre contra o fascismo. Eu creo que os fundamentos emocionais da miña posición política están aí. Despois, a eses fundamentos emocionais que teñen esa raíz familiar, vanse sumando, naturalmente, as conviccións e as certezas que nacen, bueno, da visión do que nos rodea, das lecturas e da militancia. O día 30 de outubro de 1936 foi fusilado en Tui Darío Álvarez Limeses na compañía de Manuel Domínguez Alejo Diz Jurado. Bueno, Darío Álvarez Limeses era médico, o mesmo que Alejo Diz Jurado, os dous médicos tudenses que eran moi amigos e que foron fusilados no mesmo día. Manuel Domínguez León, Julio Fernández Fernández, Serafín Fernández Costas e José Felipe Muñoz. Julio Fernández e Serafín Fernández eran pai e fillo. Non lembro agora cal deles era o pai e cal o fillo. En todo caso, sí sei que no momento do fusilamento o capitán, o quen fose que dirixía aquel pelotón, dubidou se fusilar antes ao pai ou ao fillo. Naturalmente, produce máis dolor a un pai ver morrer ao fillo que a un fillo ver morrer ao seu pai. De modo que decidiron, primeiro mataban ao fillo. Isto é unha clave importante da violencia constitutiva, casi anatómica ou fisiolóxica que caracteriza o ser fascista. Hai unha violencia gratuita, hai unha violencia, como di o filósofo Francisco San Pedro, violencia excelente, por decirlo así, unha violencia que non persegue un fin concreto, sino simplemente serve para exercer unha pulsión de mal, unha pulsión destructiva que está no interior do fascismo. En fin, aquela dialéctica de los puños e as pistolas que decía José Antonio. Na miña familia, ademais do meu avó Darío Álvarez Limeses, fusilado por, naturalmente, auxilio á rebelión, ter participado na propaganda do Estatuto de Autonomía, ter participado na propaganda para as eleccións alrededor da Fronte Popular, etc., houve outros represaliados e fusilados e mortos na familia. Alexandre Bóveda era primo político do meu pai. Alexandre Bóveda estaba casado con Amalia Álvarez Gallego, que era prima directa do meu pai, filla de Xerardo Álvarez Limeses. É dicir, era a sobrinha de Darío Álvarez Limeses, o meu avó. Alexandre Bóveda era un membro máis da familia e, en gran medida, a posición galeguista e nacionalista da miña familia procede da ensinanza de Alexandre Bóveda. O pai de Amalia Álvarez Gallego, a muller de Bóveda, Xerardo Álvarez Gallego, irmán, tivo que fuxir, marchou ao exilio despois dunha persecución, estivo agachado varios meses por diversos lugares de Galicia e marchou ao exilio. Ramón García Núñez, gobernador civil de Lugo, que era cuñado de Xerardo, é dicir, era irmán da muller de Xerardo Álvarez Gallego, foi fusilado o 28 de outubro. O meu pai, José María Álvarez Blázquez, profesor, mestre, depurado. O término depurado realmente tamén ten unha carga de violencia estupenda, absoluta, e desterrado a unha vila, a unha pequena aldea de Zamora, Coreses. Así como o seu curmán Emilio Álvarez Gallego, que foi desterrado a un pobo da provincia de Cáceres. Bueno, e despois continuou, naturalmente, a represión ao longo dos anos da ditadura, control, vixiancia, en fin, dificultades múltiples, entre as cousas, por exemplo, a multa que lles puxeron e a obriga de pagar o propio aluguer da casa que era da súa propiedade en Tui. Durante anos estiveron pagando o aluguer da casa que era deles.
hai noticias alrededor do fusilamento do meu avó, noticias familiares. Teño aquí algunhas apuntadas que non quero pasarme de tempo, como, por exemplo, a violencia exercida no propio xuizo, onde o abogado defensor asistiu bébedo, porque non podía soportar, supoñemos, realizar un papel absolutamente, en fin, como de comparsa, porque se sabía de sobra que a sentenza estaba dictada previamente. Outro detalle tamén de violencia foi que Darío Álvarez Limeses estaba esposado ao seu amigo, perdón, que a veces Alejo Diz Curados, e tal como estaban esposados, foron varias veces ao cuarto de baño. É dicir, ni para eso les permitiron separar as esposas. Bueno, días despois do fusilamento de Darío Álvarez Limeses, o alférez, o sarxento médico César de Santiago entrou na clínica do meu avó, desmantelou as alacenas arrancándoas violentamente para levarse o instrumental médico. E foi testemunho deste acto de barbarie o fillo de Darío Álvarez Limeses, de María Blázquez, Álvaro Álvarez Blázquez, que tiña daquela 13 anos. Non sigo contando anécdotas que, bueno, van perfilando, diríamos, ese clima de terror, porque si non acabaría nunca. E prefiro leervos algúns testemunhos directos daquel tempo e de tempos posteriores. Non sei, tú avísame cando me pase dun cuarto de hora, Teño tempo? Tes. Tes. Teño, bueno. O meu avó Darío Álvarez Limeses, estando na cadea en Tui, dirixiu a súa familia 50 cartas. Cartas que conseguimos ler agora, non sei cantas décadas despois, porque quen conservaba esa documentación era o meu tío Álvaro Álvarez Blázquez, que aguardaban, claro, con ese medo incluso, pero sobre todo coa tristura que debería producir entrar de novo en contacto con eses documentos. Leo algunhas das cartas na súa lingua original de castelán, porque creo que o testemunho do dor e da violencia que el viviu, Darío Álvarez Limeses, resulta máis comunicable na lingua en que o escribiu. A pesar de lo aterrador y terrible de los cargos y de conocer a las personas que me los hicieron, conservaré mi esperanza hasta el último momento. Otra carta. Las uvas esperan que vaya yo a verlas para madurar y las sandías para crecer. Tiña en ese momento esperanza de poder regresar a casa y atender, en fin, los labores agrícolas domésticos. No es posible, por muchos esfuerzos que uno haga, entender cómo pueden las gentes, y sobre todo aquellos que tienen hijos, llegar a esos extremos de maldad. A alguna esposa de estos hombres he salvado la vida y, no obstante, permiten que pierda la mía. A última carta vi, carta do 30 de outubro de 1936, a noite anterior ao fusilamento. Soy dichoso, van a terminar mis penas. Tened resignación y valor. Dios me llama. Os espero en el cielo. Eu preguntei creo que foi a meu tío Álvaro, se él creía que era certo que él marchaba a Bahrein con esa ledicia que aquí manifesta. E él me asegurou que sí. Primeiro porque era un crente moi convencido, segundo porque a tortura da espera por a morte era insoportable. De modo que é preferible, cando tes anunciada a morte, pois que eso acabe de unha vez. E por outra parte morreu co crucifixo na man. Eu creo que como un testemunho, como un símbolo, como unha manifestación, en fin, casi de rebeldía, a que nos pode parecer sorprendente, rebeldía desde o catolicismo, sí, frente a uns asesinos, frente a uns militares, falanxistas, católicos tamén eles, que, bueno, pois que, non sei o que digo, perdí con este abrigo. Bueno, pois, que digo... Bueno, é difícil. Xa se pasou o tempo. Pasou o tempo? Sí, son 3 minutos. Ostras! Bueno, entón teño que acabar, que pena. Quería leer este documento. Bueno, vamos a descansar un pouco. A ver, abrimos el... Sí, de diamantes, todos. A ver, Luis. De diamantes. Los peces.
Así de casamos un poquillo. Ahí está. Bueno, permíteme que lea. Sí, sí. Álvaro Álvarez Blázquez, meu tío, un fillo dele, está aquí, Xavier, foi testemunho, el, como a súa nai María Blázquez, e como os seus irmáns Alfonso e Emilio, escoitaron os tiros que arrancaron a vida de Darío Álvarez de Meses na mañá do 30 de outubro. E Álvaro quixo deixar no registro, diríamos, emocional e objetivo, ¿no? Tamén, de ese acontecemento. Fue un sonido seco y penetrante, similar al que podría producir un gran castillo de tablas al derrumbarse. Un silencio tenso en la madrugada y otro estruendo poco después no tan unánime. Al poco tiempo, al menos 6 detonaciones aisladas. Representaban otros tantos tiros de gracia. Mi madre salió al pasillo desde su habitación del fondo y se abrazó a nosotros, que salimos uno a uno, descalzos de nuestros dormitorios. Fuimos hacia la galería. El sol, entre nubes, empezaba a asomar sobre la vega del Miño. Las inmensas acacias australianas de la Alameda, a las que inevitablemente dirigimos la mirada, eran de un color verde negruzco. Emilio me miró atónito y me pasó la mano por la cabeza. Alfonso apoyó la frente en un cristal con la mirada perdida y lloraba sin hacer nada por enjugar las lágrimas. Mi madre, a la que yo estaba abrazado, temblaba en un trágico silencio. No hacía falta hablar. Había ocurrido lo irremediable. El amanecer de cada día, desde hacía meses en que permanecíamos despiertos, nos traía en el aire la angustia de que por fin el dolor iba a ser el nuestro. Muchas gracias. Muchas gracias, Edmund, por hecho de hacer relato que hiciste como digo. De seguido vou falar Facundo Mosquera Nogueira, que é médico do Sergas, foi durante moitos anos profesor asociado da USC e doutor en psiquiatría e investigador sobre todo sobre temas de adiccións. E tamén, como veredes, pois, ten familiares que sufriron a represión. Boa tarde. En primeiro lugar, quixera agradecer máis alá da obrigada cortesía a invitación a participar nesta mesa redonda e máis aínda do traballo deste Ateneo e de todas as persoas que de xeito personal ou organizado están a traballar a prol da memoria democrática. En segundo lugar, quixera dedicarlle esta intervención a miña nai, Concha Nogueira Miguel, ela así protagonista en primeira liña do que aconteceu. Xunto coas súas irmáns, eran chamadas as nenas do Bou. Pero, O micro, perdón, o micro. pero a miña nai, Ya te dá boca. Concha Nogueira, por mor da súa avanzada idade e das bretemas que a rodean, ten deixado de facer esta tarea divulgativa e política tan necesaria e que tantas veces levou adiante en institutos, mesas redondas e cursos. Os tráxicos feitos que marcaron para sempre as vidas da miña familia materna penso que son conocidos, ou deberían serlo. O 23 de abril de 1937, os meus avós, Ángel Nogueira Miguel e Ángel Nogueira e Carmen Miguel Agra, subiron agochadamente o Bou Eva. O Bou Eva era un pesqueiro abarroado nun peirao do Berbés para fuxir xunto a outros homes
da brutal represión xurdida no golpe de Estado do 18 de xullo do 36. Ángel Nogueira era do Partido Comunista, igual que o seu irmán, fillos de socialistas, e levaba xa varios meses agochado tras dunha falsa parede na casa duns amigos. Isto é de película. Miña nai contaba que con 4 anos tiña que ir moitas veces a esa casa. Neniña, decíalle a súa avoa Carmen, lévalle este penxe a señora Carmen a Piquiña, que era a casa donde estaba. Solo anos despois, ela supo por que ese mandado repetíase tantas veces, non só por levarlle alimentos, senón porque a través dun burato miraba a súa filla maior. Tamén é conocido que preferiron a morte a entregarse os falanxistas e guardias civís que a rodearon o voo cando foron descubertos. Ese era o motivo de que levaran unha pistola. Estaban, de alguna forma, tiña moi claro que non podían renderse. Sei que foron descubertos por un mariñeiro que lles prometeu non delatalos. Pero a realidade foi que faltoulle tempo para ir correndo onde o patrón do barco. O barco está cheo de roxos. Cada tiro unha estrela, dixo Rafael Dieste na súa lesía No linde da liberdade, unha morte lanzal, publicada en Barcelona o 15 de xuño do 37. Escoitei a miña nai moitas veces lembranzas desa época que hoxe repito con emoción. Onde están mamá e papá? E a súa tía Concha, a súa segunda naiciña, decía sempre, lle contestaba: alí na estrela que máis brilha. Intentaba, sin dúbida, que esa referencia física calmara a tristura nunha coordinación insospeitada coa crónica de Dieste. Que lle pasa, boa? Por que sempre está chorando? Nada, neniñas, non me pasa nada. Intento de agocharlles nos primeiros meses a verdadeira dimensión da traxedia, pero incapaz de non chorar amargamente pola perda. Sen esquecer as dificultades económicas que nese momento agudizáronse, lembro como contaban que a miña bisaboa que vendía peixe no Berrés negabanlle aos falanxistas que pudera comprar peixe para revendelo. Había que matar a semente. Somente algún intermediario por detrás vendíalle algo e podía ir a ganarse a vida. O medo traspasaba o tempo, repite moitas veces Jesús Alonso Montero, non? Estas nenas están bautizadas? Preguntabanlle a directora da escola laica onde estaban escolarizadas. Un fato de mulleres falanxistas cando se paseaban triunfales pola escola. Onde está a partida de bautismo? E a tía Concha decíalle: voulle a traer o próximo día. Lle preguntaban as nenas: vos ides a misa, nenas? Sí, señora, todos os domingos. Estaban ben aleccionadas desde pequenas para agochar a verdade. Cando contaban na casa, a súa boa Carme, tras adicarlle unhas verbas irreproducibles, decíalles: a vos a misa e ir ao cementerio a poñerlle flores aos vosos pais. Tiveron que conseguir, por certo, unha partida de bautismo falsa, seita dun cura coñecido da zona de Tui, non sei máis. Pero isto é unha mostra máis do hostigamento que sufriron durante moitos anos. Bueno,
Incluso a miña nai, que foi registrada con nome de Concha, tuvo que cambiarlo por María de la Concepción. María de la Concepción. No ano 77 logrou que o DNI volvera a poñer Concha Nogueira Miguel. Cando pasaba unha procesión había que levantar o brazo o xeito fascista, e cando a tía Concha non o facía, sempre había quen lle decía que usted non levanta o brazo. Non podo. Pódense me escapar as nenas que sonlle moi trastes. A traxedia do Boueva sumouse na miña familia a enfermedade mortal do meu bisavó, pai de Ángel, e a morte por causas naturais do irmán maior de Ángel, Cándido, embarcado, desembarcado e enterrado na capital de Estonia, Reval, actual Tallinn. Por certo que o baúl que recibiron un ano máis tarde coa roupa mandaron ya os do monte. Esas personas, eses fantasmas que habitaban no monte e que non sei como facíanlle chegar cousas indo hasta o final da liña do tranvía de Cabral, e ali había un contacto. Tamén o irmán máis novo de Ángel, Jacinto Nogueira, foi detido, condenado a 2 penas de morte, conmutadas, moitos anos de cárcere en diferentes penais, dos que sobreviviu, dos que pudo sobrevivir. Unha frase da miña tía Concha para finalizar esta parte. Éramos tan felices e caímos na negrura máis fonda. Posteriormente, a miña nai emigrou a Venezuela e a miña tía camiña a Francia, da que nunca voltou máis que de vacacións, pero os meus pais volveron no ano 1966 cos 3 fillos que somos. E chegou a transición. Eu tiña 15 anos cando morreu o ditador. A primeira lembranza que tengo da actividade política, sobre todo da miña nai, é no ano 75 precisamente unha vixilia que la foron facer á Igrexa de Lavadores polo asesinato ilegal dos 5 en setembro do 75, e foron a pasar a noite a miña nai ali. É o primeiro recordo porque nos explicaron a que fora. Pero morreu Franco. Aí eu levei moitas sorpresas. Por exemplo, que cando cheguei todo contento ao bus que me levaba ao Instituto Santa Irene, unha que iba sempre conmigo no autobús, unha compañeira, estaba a chorar porque había morto unha persona tan boa. Eu, a verdade é que vivía nunha burbulla, porque, en fin, na miña casa esa noite foi, en fin. Tamén sorprendeume, facíamos manifestacións pedindo o bonobús, como mallaban en nós os grises, vamos, me parecía. Tiña 15 anos, igual que os meus compañeros. Bueno, a manifestación da amnistía, que non só amnistiou os presos políticos, senón os verdugos. Pero era tempo de conciliación, unha conciliación ben asimétrica. Teño claro que as cesións foron moitísimas máis no bando perdedor que no vencedor. A perspectiva do tempo fai que hoxe xa un debate sobre se a transición foi un erro ou non vou entrar neso, pero queda moi demostrado a inmensa xenerosidade que tuvo o bando perdedor. Un poeta republicano, Carlos Álvarez, fixe un poema que eu creo que mostra o que era
esa época da transición. Tierra con sangre regada no es tierra que quiere sangre. Tierra con odio abonada es tierra de angustia y hambre. Tierra con sangre regada está cansada de sangre y solo quiere dar trigo, y solo quiere dar trigo, y solo quiere ser mal. Quisiera rematar a miña intervención falando do momento actual. Frente a nosa reivindicación de justicia e reparación, búsqueda e sumación dos asesinados desaparecidos en cunetas, que ainda hai moitísimos, e respeto, a nosa petición de respeto, só recibimos unha aplicación lenta e chea de atrancos dunha lei de memoria democrática inguada. Ademais, caíronlle todas as caretas ás dereitas. Non só falan de non remover feridas, como escoitamos toda a vida, senón que asistimos a unha reivindicación da ditadura, a unha xustificación do golpe e unha actitude de total falta de respeto ás vítimas e aos seus familiares. As feridas só curarán non cando digan os vencedores, senón cando os vencidos sintan que hai xusticia e reparación. A guerra non terminou e, sobre todo, non podemos olvidar a represión injustificable posterior. É necesario máis que nunca manter o combate vivo e organizado. Queremos que a guerra remate xa, 89 anos despois, e sintamos que se lles fai os mortos e represaliados as homenaxes que merece, do mesmo xeito que se fixo en toda Europa despois da Segunda Guerra Mundial. Somos soldados derrotados, pero dunha causa invencible que é a causa da humanidade. Por iso, gracias de novo por convidarme a expresar e gracias pola vosa atención. Para rematar, temos a intervención de Xavier Moreda, que é neto, digo, como se chama? Sobriño neto. Sobriño, primo, neto. Bueno, unha das familias máis masacradas que houve aquí en Vigo. Xavier é perruqueiro, formador de perruqueiros, seguindo a tradición familiar. Na época da movida viguesa, foi fundador dunha revista moi coñecida en aquel momento, que era Tintimán, e director tamén desa revista. Actualmente presidente da Asociación Memoria, Verdade e Xustiza. Moitas grazas por vir aquí. Boa tarde a todo o mundo. Para min é un placer inmenso estar aquí con vos, agradecer de maneira moi especial que me teñades convidado, porque ainda que falo moito de memoria, verdade e xustiza, nunca é suficiente. Entón, primeiro vou mencionar a parte das vítimas da familia e despois paso a falar do resto. Manuel Moreda Outeiral, o meu bisavó, tiña 79 anos, fusilado no Castro desde decembro de 1936. José Moreda Vázquez, fusilado, casado con Encarnación Vázquez, o seu fillo Lenin, asasinado na Porta do Sol, a súa filla Edita, violada e rapada, 5 fillos orfos. Constante Moreda, fusilado, casado con Dolores Rodríguez Lago, 4 fillos menores orfos. Alfonso Moreda Vázquez morre no cárcere de Burgos en 1939 despois de pasar pola illa de San Simón, casado con Joaquina Sendín, 3 fillos menores orfos. Angustias Moreda Vázquez, casada con Luis Martínez Román, fusilado con Constante e co seu sogro o mesmo día, tiña 5 fillos menores. Eulogio Moreda Vázquez, encarcerados en Suízo, levado a campos de concentración e de traballo forzados por España e África durante 5 anos, casado con Encarnación, 5 fillos.
Josefa Moreda Vázquez, represaliada, multada en varias ocasións con multas de 1.500 pesetas no ano 37. Quer dizer, primeiro os mataron, lle sacaron as pertenzas e despois ainda eran multados, como contaba antes Pepe, non? Multados polo motivo que fora. Carmen Moreda Vázquez, casada con José Vieitez Mirás, paseado en 1937. O seu cadáver atopado en Casal Lavadores. A súa filla Dolores permaneceu fuxida ata 1939, cando se entrega encarcerana 4 meses porque aínda era menor. Bueno, non vou seguir dicindo nomes, hai bastantes máis nomes. O importante, antes Pepe fixo unha introducción que me gusta, porque a memoria ten un valor non só sentimental, que tamén é sentimental, por suposto. A memoria debe ter un valor antifascista. Debe servir para construir o antifascismo. Sin pensar, como moitos pensan, que non se pode volver a repetir. De feito, xa se debe repetir. Ainda que pensemos que non, moitos eu son moi optimista, seguirei sendo antifascista. Ese é o meu optimismo. E eu creo que a memoria debe servir para construir esa memoria colectiva e tentar explicar moitas cousas, ainda que pasaron 90 anos, nada máis. Nada máis, pasaron 90 anos e os comisarios do esquecimento, teño que decir, eu teño que falar claro, é o Partido Socialista Obrero Español. Foron os que permitiron durante moitos anos que non se falara do que se tiña que falar, que non se entrara nos arquivos que están a inmensa maioría na Galiza en moi malas condicións. E vou utilizar ese material, toda esa documentación, eu trouxen algunha, pero creo que non vou ler nada, porque senón non vai dar tempo a dicir o que pretendo dicir. Son moitos mortos, eu son bisneto de asasinado, neto de asasinado, en fin, teño, unha gloria bendita. Incluso algo que lle teño que contar a Jacinto, cando vou Eva, a primeira muller que apareceu, que tiña a cara absolutamente destruída, chamaron aos Moreda por si era Lola Vieitez Moreda. Isto sona a película. E a tía dixo que sí, que era Lola. Por que dixo que sí? Porque evidentemente estaba escapada e pretendía que non a buscaran. Iso está na documentación dos asasinos. É dicir, hai que ir á documentación dos asasinos. Eu teño unha historia moi bonita porque cando tiña só 11 anos, na miña familia, no coche, íbamos facendo como unha especie de terapia kilométrica que iba avanzando con cada carro novo que a miña familia compraba. Eu nací no 59. E entón tiven a sorte de vivir moito mellor que o resto da familia. Digamos que foi un neno bonito, sí. Pero sempre preguntei polo meu avó, por aí comezou todo. Onde está o avó? Eu non teño avó e non teño aldea. Dúas cousas que non tiña. Non tiña avó, porque o meu avó o asasinaran, non mo querían contar, entón me decían, el abuelo murió en la guerra. El abuelo murió en la guerra. Ao cabo dos anos fui seguindo, tirando, quis sabendo. E que tamén tiña aldea ou tiña parroquia. A miña familia é de Cabral, é de Lavadores. Digamos, unha zona de labradío, unha zona onde a xente vivía dunha maneira absolutamente tradicional. A miña familia chegou a Lavadores aproximadamente hai 200 anos. Ainda que hai outro había. Tamén, evidentemente, se casaron con outras persoas outras familias de Lavadores, co cal son máis anos, pero como Moreda chegaron hai 200 anos a Lavadores. E todos progresaron. Foi ese momento fatídico, foi ese momento que non hai que... Os galegos non lle temos que chamar guerra, non podemos justificar ese tema. Aquí houve un xenocidio, aquí non houve ninguna guerra. E non quero corregir, tampouco houve bandos, houve unha banda de bandidos. Só unha banda de bandidos. O resto non tiñan bando, non foi un partido de fútbol.
eu creo que hai que comezar, temos que ter cuidado, sobre todo os que estamos falando máis do tema, temos que ter cuidado coa linguaxe que utilizamos. Porque a linguaxe construye un relato inexacto e espurio. É dicir, a legalidade, a minha legalidade, disculpade, non me interesa. Me interesa a legitimidade, porque os que veñen agora van ter unha legalidade. Os fascistas xa tiveron unha legalidade. Desde o primeiro momento inventaron unha legalidade que permitiu acabar con todos e todas as que acabaron. A inmensa maioría das mulleres que foron, decimos, represaliados, que prácticamente represaliados non significa nada, con todo o terror criado. Os asasinados non foron represaliados, foron asasinados. As asasinadas foron asasinadas. A inmensa maioría da población foi represaliada. A inmensa maioría da población. Cando a xente di, eu digo sempre, pregúntalle o teu avó, a ver que che di o teu avó, o que considera, porque mellor considera que non era represión, unha hostia bien dada, un golpe a tempo. Iso non é represión, iso tamén é represión. Incluso é asumir que a represión dos represores non é tal represión, porque algo habrán hecho. Algo habrán hecho. Por tanto, eu creo que temos que facer esa reflexión, pensar no que está vindo, pensar que ese cinturón, como le chama cinturón? Sanitario. Sanitario. Cordón sanitario. Cordón sanitario. Eu dixen cinturón. Cordón sanitario. Son unha parida como unha catedral, hai que decirlo así. Só pode haber un cordón sanitario, que son as luitas populares. No momento que non hai luita popular, non hai cordón sanitario, non existe. Eso é unha mentira. No momento que non se luita polas liberdades, non se fai nada, absolutamente nada. Absolutamente nada. A miña familia foi culpada na primeira causa, na totalidade, foi culpada por asaltar el chalet de Núñez, en el Calvario. Hai varias cousas que suceden en Lavadores de Vigo, unha delas importante, o Eva é tráxico a torpe, máis tráxico non pode ser, non pode ser. O tema do chalet, o asalto do chalet de Núñez, un señor que se dedicaba a disparar a toda a xente canta había, aí denunciaron a mitad de lavadores, parte deles a miña familia, o meu bisavó tiña 79 anos, e parece ser que lle deu un garrotazo. A mí me encantaría, pero dubido moito que dera un garrotazo. Non creo que un señor de 79 anos na época estivera na porta de ninguna parte para darle un garrotazo a ninguén. Finalmente hai unha segunda causa e di que, digamos que todo o anterior, polo que foron fusilados a miña familia no mesmo día, o 10 de decembro de 1936, non é tal, senón é Alfonso Moreda Vázquez, que non é tratado como el Alfonso, pero aquí os encausados son tratados con absoluto desprezo, el tal, el Manuel, tal. Cando se refiren al señor Núñez, é señor Don Estanislao Núñez, na mesma causa. Ternoso é, volvo a decir o mesmo, é a linguaxe utilizada. Foron tratados como bestas, non, porque as bestas non son tratadas así, teñan a intención que tiñan. Dolores Vieites Moreda, non sei que vou repetir. Quédache 4 minutos. 4 minutos, vou apurar. Dolores Vieites Moreda era unha rapaza, era prima de Lenin Moreda. E era unha muller que estaba en lavadores, y trabajaba con las mujeres contra el fastio y la guerra, contra la guerra y el fastio, que tiña 15 anos. Estaba no mitin do ano anterior onde estaba Dolores Ibarruri, onde había
en Barreiro, 20.000 persoas. 20.000 persoas. Un ano antes de que comezara o xenocidio. Volvo a repetir xenocidio porque é a palabra para min que hai que utilizar. Foi algo perfectamente organizado, algo perfectamente previsto. Todo estaba nese día. Os xulgados de guarda estaban montados nos hospitais e nos centros sanitarios. Con iso é suficiente, non? Nese mesmo día. E non había justicia xusta, que a justicia era militar, onde estaban os xuíces civis, onde estaban os abogados civis. A justiza era militar. Quero dizer que, volvo a repetir, para min é fundamental, non vou ler nada disto porque estou encantado de estar aquí por moitos motivos, porque coñezo moito a Pepe, coñezo moito a Manolo, coñezo a Jacinto, tive a sorte de coñecer moi ben a Nai, que me chamaba sempre Morediña, o chamaba Morediña, e lle teño un cariño especial. E aquí hai moitísima xente, aquí está Tempo, aquí está el señor Núñez, e o fillo de Mercedes Núñez, aquí está neste, non sei se sabe esa historia, pero supoño que sí, de Mercedes Núñez, unha muller galega que traballou, que tivo que exiliarse, que foi unha historia espléndida da que non podo falar porque non me daría tempo. Pero aquí hai moita xente que ten moito a ver coa memoria antifascista e, por tanto, todavía aínda temos bastante que facer. Ainda podemos, se non parar o fascismo, denunciar que o fascismo ven. Mal que nos pese, o fascismo ven. E, por tanto, hai que armarse. Cada un que entenda o que queira. Hai que armarse coa palabra, co que cada un poida, porque o fascismo ven aí. A brutalidade do PP que veñen, que son franquistas, nunca esquezamos que o nome do fascismo español son franquistas e o nome do fascismo español non é un estilo, bueno, é un estilo propio, sí, eso sí, é un estilo propio. E, bueno, nada, agradecer de novo que me teñades escoitado e necesitaba decir, pois, bueno, algo máis sobre o antifascismo e o fascismo. Obrigado. Con permiso de Mariseas que mandan aquí, non sei se temos 5 minutiños, sí, porque hai que pechar, non? Entón, por favor, Uriel González Samán, que me esperades intervir. Sí. Sí. Boa tarde, eu dou unhas gracias generales porque tirou que entonces o que quero expresar un pouco é que no fardei da miña memoria, que é moi grande, teño parceladas as historias. Unha, a iglesia foi criminal. Non deu certificados de boa conduta de que querían o general Cuervo, que era o jefe de prisións. O cura da Cabra negouse rotundamente a dar os certificados de boa conduta e ali quedaron 6. Se 4 no día e 2 no outro día, un mes despois. Total, nada, 20 orfos. Todo 20 orfos, todos menores de edad. A mãe nova é a miña irmã con 8 meses. E a filla de Monroy, a máis nova, tiña un ano. Bueno, así todo iso para arriba, ningún tiña 21 ano que non vivía nada. Ningún. E a cuestión é que aquel crimen, ou aqueles crímenes están recogidos nun libro, porque de José Ramón Rodríguez Lago, os mensajes que como se chama, o máximo mandatario da Iglesia, non? Que ten sede en Toledo. Estaba en Pamplona, o Moro, o seu amigo. E de aí tiña un intercambio epistolar con Antonio García García, que era o bispo de Pui, e con Tomás Muniz de Pablos, que era
o arzobispo de Santiago. E bueno, hai toda unha serie de cousas impensables, vamos, pero unha delas era que hai 71% os párrocos consideran certificados de boa conduta a todos aqueles que nos pedían. Cuidado, cuidado, que tiñan que ser moi críticos sobre eso. Moisés subo por de Alcántara con ese tema. Decía que non os conocían, non iban a misa, eran socialistas. Aquí cura, no ano 32 casou meus pais. No 34 bautizou no mí. No 36 estou bautizou mi irmão. Entón hai toda unha serie de historias que podemos crear. É unha das cousas que lle pido a veces falando vamos, un comentario con algún historiador, non? Cantos orfos pudo haber en Galicia? Pois se tomamos unhas referencias en Alcabre de 6 viudas, en realidad eran 14 que tiñan fillas, quedamos 20 orfos. En Galicia podemos tener 20.000 orfos ou 15.000. Entón, cando se miran as cousas no detalle, na unidade, pois parece moi pouco, pero cando se van números macro, entón sí que nos damos conta do terrorífico que foi todo aquilo. E a outra cuestión é a vida das mulleres. Falamos sempre, claro, unha cousa bastante normal, dos fondos, dos homes asesinados e algunhas mulleres asesinadas. Pero o gran problema despois foron as mulleres que tiñan que manter os filhos. Non se trabalha bastante, eu estou agora, trabajando un lado, tratar ese tema, porque o tema das mulleres foi terrorífico, porque os críos, os fillos, non sabían nada de guerra, tal, tiñan que comer, tiñan que vestirse, tiñan que tal. Entón, analizando un pouco como foron esas cousas, porque a familia monroica eran 9, 4 homes e 5 mulleres, 9. Como foi aquela xente? Pois organizas con 11, 12 anos e tal, foron a escola e aos recados de fora, porque había que ir a un lado e outro. Entón, todas esas familias, todas esas familias e a sociedade completa, como ocorreu? Que pasou? Que movimientos hubo na sociedade? Que pasou? Bueno, queda moito por decir. Esto, gracias. Una pregunta sobre, pero que máis, por favor, breve. Quedamos todos sorteados, E bueno, pois entón, non hai máis, agradecer moito a vosa presenza aquí. Nada, pensade que este ciclo continúa, creo que se repartiron por aí científicos. Bueno, encantados de que veñades aos seguintes. Moitas gracias de novo a Asociación de Vecinos pola acolida e gracias aquí por quedarse. Vamos darle un pequeno agasallo aos ponentes. Obrigado. Que hoxe son os vos ponentes. Bueno. Muchas gracias a todos ellos por su participación. Fue más. Pues juntades un momentiño para unha pequena foto.